que se aman con locura. Venga, chicos, vamos. Vamos, veña. Imaginan que as vistas da súa casa cambiasen cada vez que miran pola ventá? Pois iso é o que lles pasa aos Collazo Caramés. Podemos decidir se tiramos po norte, po sur, po este ou po oeste. Vivir nunha caravana é todo un xeito de vida. Comezamos. Onde collen dous, collen 4. Venga, chicos, vamos. Vamos, veña. Veña, Poñe 200, veña. poñed os cintos. ¿A dónde? A Bayona. No, vamos a Francia. No. Está moi lexos. A Bayona, veña, cal é o lema? Veña, familia. Family Tour. Ui, que non entra a chave, pois Family on Tour. Vamos. Os Collazo Caramés están acostumados a facer do mundo o seu fogar. Eles son Manuel, de 46 anos, e Lucía, de 43, que comparten as súas aventuras cos seus dous fillos, Joel, de 9, e a pequena Carla, de 6, que son a nova xeración de viaxeiros da familia. Veña, Carlita, baixamos. Quita as correas. Así. Veña, vamos a subir primeiro a bici de papi. Bueno, Manu, que cuidados necesita unha autocaravana para tela a punto aí para sair? Bueno, relativamente poucos. Ao final é cargar agua, vaciar as aguas sucias, cargar as bicicletas, os xoguetes dos rapaces. Basicamente a min o que me gusta da caravana é que ten poucos preparativos. Preparar a roupa, preparar a comida, sempre levamos algo feito xa da casa, polo menos por un día. Ya está caliente. La olla voy a echar. Está caliente, ya está. Espera, miramos ahora, espera, boto eu, vale, Joel, espera un poquinho. Que no, yo no espero. Eso, a ver, boto, espera, ten cuidado, vale? O último viaxe que fomos, 7 días gastamos 13 euros en dormir. Carai, entón compensa, non? Sí, compensa, sobre todo por a libertad. Eu estou harto de dormir en hoteles. E isto dame unha libertad, e máis os rapaces, que non temos en outro lado. Veña, Cantos Carlita. kilómetros podedes chegar a facer ao ano? Ou non sei se ustedes contabilizados, pero máis ou No, menos. eu máis ben que a kilómetros diríache noites. O ano pasado foron 68. Carai, ainda son, non? Sí, hai moitos fin de semana, Como este, marchamos o viernes. Carlita, pon aí, ajarra. Ai. Ajarra a bici ben, anda. Pero Carlita controla deso. Sí, ela sabe. Aquí que vai, Carliña? Aquí cando hacemos? Pipí, aquí, ala. E ti como te deixaches convencer para ir ca casa ás costas? Que non debe ser doado. Bueno, porque a mí tamén me gusta moito viaxar, entonces realmente é unha Sobre todo a maneira... mí, mamá. Que? Sobre todo a mí. A ti tamén, no, a todos, eu creo que a todos nos gusta. Todo preparado para sair en ruta. Iso sí, hai un ritual que os Collazo Caramés non perdoan. Vamos de viaxe, pero para nós hai algo sagrado, que é o entrenamiento de triatlón. O que si teñemos claro é que queríamos que fixeran piscina, bueno, encántalle correr, andar en bici, xa andaban. Entonces, bueno, o probar aquí encantoulle, a verdade. Ademais, aquí en Pontevedra tedes Claro, fama de... Sí, ademais tuveron a sorte de conocer xa Sí. personalmente a Gómez Noia. Que, Joel, que tal? Muy bien. Ritual cumprido, agora toca coñecer os segredos da vida na caravana. Esta es la cocina donde hacemos la comida. Aquí es donde fregamos los platos. Un momento. Esto se mueve. ¿Qué? Cuidado! ¿Dónde está la cama? Pois onde está a cama? Non sei onde está a cama, a ver. A ver, primero tienes que usar... Aí, Ahí duerme papá y mamá. La nuestra. Y es esta la cama. Buah. Porque se puede bajar un poco. Solo se baja hasta aquí. Tela escondida logo. Sí, aquí solo. Después aquí está la ducha, como podéis ver. Unha ducha pequeniña, non? mira! Sí, aquí... pero mirade. Abre. Jolines, Carla, es que yo te... Eres tú, Joel. Es que eres tú, Joel. Eres tú. Que mira cómo se abre y cierra. Carla, no hace falta explicar eso, Carla. Aquí podese dormir en todos lados.
Bueno, todos los lados. Carla, mira, ¿puedes callarte, por favor, Carla? Mirade, chicos. puedes poner una almohada y dormir. Carla, ¿puedes callarte? Es que Chicos, está quedando bubú non para ti. pelexedes. Mirade, que é o que máis vos mola da autocaravana? La verana. E a ti, Joel? Pues podemos viajar con ella y visitar nuevos lugares. Sí. Sí. E de quen vai ser esta autocaravana cando sexades maiores? Pues será mía. De nosotros. Será mía, Carla. Porque No, de los dos. Vale, está bien. Chicos, ¿a dónde vamos? A Bayona, non? Bayona. El amor es todo, si me acompañas cuando yo estoy solo. Si me sonríes cuando vengo a verte, si comprendes que eres tú mi gente. Mirade, que iso que se pode ver por fora de Family on Tour? Ah, ese é o blog de mami, donde vou poñendo as aventuras e desventuras, verdad? Os sitios onde vamos, Sí. as cousas que facemos, pois se alguén quere ir, cos nanos, pois para que vayan. E para vos é esta a mellor maneira de viaxar en Sí. familia? Pois sí. Podemos decidir si tiramos po norte, po sur, po este ou po oeste. E iso o hotel non cho permite. Se vas para un sitio que chove, pois dis, no, cambiamos de ruta, cambias a ruta. E se che Xa gusta a está. choiva, pois vas pa a choiva. Claro. Creo que nós sentímonos como na nosa casa. E máis, os rapaces din que Beni é un miembro máis da familia. Yo donde quería ir sería... ¿Cómo A se Italia, llama? que sea Italia outra vez. A Italia no, un momento, déjame coger. A ver, es que aquí lo pone. A Dar Salaam, a Dar Salaam. A ¿A dónde? dónde? A Dar Salaam, Es onde é? en África. Ui, No sé. bueno, ir a África... Bueno, algún ano podemos programar ir, No, nunca. Vamos a decir nunca. É porque non queres ir a África, Carla? Porque no tenemos comida. Porque está Bueno. muy lejos y es imposible que vayamos. No, mira, Carlita, cando estuvemos en Gibraltar, estuvemos a unha hora e media en barco de África. Ya, pero yo ya África no pienso ir. El problema es que a mí lo único que me da miedo de África es que ven una mamba verde, una mamba negra, lo que sea, y ya sabes. Claro. Todos los años igual, nunca quieres ir al mar. Si en el monte... Pona así en horizontal, Manuel, que quero Bueno, facer Lucía, eu vou na poñer aquí para baixar por aí os rapaces ben. No hay nada más de qué hablar. Porque vos sodes de organizar ou ides segundo a marcha? Según unha marcha, sí. A ver, hai cousas que organizamos, pero xa os viaxes algo máis largos, pero... No, a vida xa é demasiado organizada como para que isto tamén sea así. Boas vistas, Lucía. Lucy? Que? Boas vistas? Sí, po blog. Dame. Espera, deixa... Espera, espera. Sí, ahora deixa. Ponte aí con Carla, veña, que che quito unha foto. No, no quiero. Veña, está Joel, guai esto así co mar detrás. Sonríe. A ver, este verán cantas ciudades paramos, mima. Eu que sei. Fomos. Cada día, Vas tú. cada 2-3 días parábamos en unha. Sí, mima. Sí. Sí, todo que a Toscana, sí. Pero conocemos tamén todo Galicia, Eso é tamén, para nós é fundamental que os rapaces conozan a terra de onde son, lógicamente. Joel, komm mal bitte her. Komm her. Nicht da Foto machen. Komm. 8, 7... Entre vos os dous, como levades? Nós os dous, Lucía máis eu. Sí. Ben, hai días que os levamos ben e hai días que os levamos menos ben, Porque pero sobre bueno. todo viaxar con nenos debe ser complicado. Sí, pero bueno... Bueno, a facémolo eles por encanta, entonces como van súper contentos e tal. Porque cando empezastedes a viaxar en autocaravana, os rapaces eran pequeniños. No. En autocaravana... Ou xa ibades antes? No, antes tuvemos un camping, despois tuvemos unha caravana. A caravana fai agora 2 anos que a temos, a autocaravana. I saw some lipstick on your sweatshirt. I smell some perfume in your ear. Well, if you're gonna keep on messing, don't bring your business back here. Speedy Gonzales.
Why don't you come home? Espera, Joel. Séntate primeiro. Primeiro a lavar as mans, xa para empezar. Arranca usted. Carla, las manitos. Carla. Veña, pasa. Veña, Joel, corta a tortilla. ¿Cómo? Esto no me gusta. Vale, pues no comas. Come solo lo que te gusta. Lucía. Venga, niños, que aproveite. Joel, queres amor? Se temos a posibilidade de comer nun sitio como maravilloso como este aquí de Galicia, pois comemos, non... Claro, é que eso é de ser afortunados. Sí, facemos, aunque haxe que facer 10 kilómetros de máis, a xente conocémonos, iso é a xente sempre che di, comemos en sitios normalmente, pois eso, que nos... Pois que teñan, como digo eu, algún valor añadido, non? Hace sol y empieza a sudar. Me escaparé muy lejos de aquí. Me iré tal vez al Brasil. Me he puesto mis gafas de sol y de vacaciones me voy. Vacaciones, vacaciones. Pois eso está bastante ben, non? Sí. Casi podíamos quedar aquí a dormir. Que te parece? Se ti queres, a mí xa me sirve. Sí, os rapaces teñen aí para xogar e tal. Como escolledes os sitios para quedar a dormir? Pois normalmente, a ver, se queremos ir a unha ciudad, buscamos nas aplicacións que hai nos móviles, hai apps para eso, de que áreas de autocaravanas hai, e nada, miramos así as valoracións que teñen, os comentarios, e facemos así, non, Manuel? Que vexamos que hai algunha caravana máis, que se é con rapaces millor... Pero ca autocaravana, tempo para volos dous, que non hai? Bueno, sí. A ver, non sei a que te refieres para nosotros dous, pero sí, home, sempre hai. sempre hai. Hai habitacións separadas, o que este é como un piso, ao final é... Os rapaces van antes para cá. Hai que andar un poquinho máis de caladiños, pero sí, senón non hai problema. É verdad. Bueno, ao final, os dous, todo empezou nun camping, cos dous. E todo remata nunha autocaravana. E todo remata nunha autocaravana. É que sean moitos anos. Veña. No. Mira, esta mellor que proba aquí nesta. Ai! Pero non va pa, así que... Mirades, familia, e que intentades traer sempre da casa a caravana que vos dé a sensación de que estades de verdade na casa. Que é o que intentades traer así... Libros. Libros? A ti gustache leer, Joel? E que máis cousas che gustan? Leer los dinosaurios. Sí. Y la zoología también me gusta. Que guai. ¡Ay, a mí me gusta mucho los bebés! Ah, sí, Carlita, os bebés. Trae os seus bebés. Los bebés y nada más. Sí. No, Carla. Sí. Que tenemos un hermanito, ¿cómo se llama? A mitad, en vez de 50% para nos, más para un 30% para el hermanito. 1, 2, 1, 2. Para nós, o día de hoxe foi unha aventura máis, unha entre moitas, porque ter familia de por sí xa é unha aventura, e a miña encántame. A nós aínda nos queda moito camiño que percorrer, e, por suposto, moitas aventuras que vivir, e moita xente que coñecer. Qué bonito sentir que estás aquí junto a mí. Pola miña irmá estaría disposto, pois, por exemplo, a defendela de algún abusón do colexio. Que sí! Podría sacrificarme para salvalo. Cambiar po pueblo, transformamos a vida para mellor e para máis felicidade a unhas exponenciales tremendos. Van a facer o postre que leva mermelada de pesego, dos nosos pesegos daqui da finca, e requeixo, e améndoas, e menta tamén da nosa finca. Onde collen dous, collen 4. Nós, de ciudad, pero que o cambiar po pueblo transformamos a vida para mellor e para máis felicidade a unhas exponenciales tremendos. Mi familia sí que tiene